quero vos falar desta planta que estou segurísima que conocedes. Hai moitos tipos e hai na con flor en distintos colores, pero todas elas, cando acaban de botar a flor e si se polinizan, botan estes frutos que lle colgan así en algunhas plantas, ou sea, en algún tipo de plantas son máis redondos, son máis rojos, son máis negros, esta precisamente son así alargados e oscuros. Son os frutos que lle quedan despois da floración. E son uns frutos totalmente comestibles. Son parecidos aos arándanos, pero non son tan, ao mellor, tan dulces. Si que teñen ese tono agrio. Igualmente, quero que sepades que se poden comer e que están moi ricos. Tamén chamada pendientes de la reina. A verdad que como pendientes non quedaban mal. Pero ahora sei por que chaman pendientes de la reina, porque se poden poñer como pendientes e eu son como unha reina.